O BNG deu a coñecer esta mañá as súas prioridades de traballo no Parlamento galego para a recta final da legislatura. A ría de Pontevedra, a mobilidade e os servizos públicos e de emerxencias da comarca serán os tres piares nos que incidirán os nacionalistas. O deputado Luís Vara asegurou que o seu partido seguirá rexeitando a ampliación da depuradora de Lourizán e traballará para buscar unha solución ao dragado do Lérez. Nos entendemos que, tal como estaba contemplado no proxecto, unha parte pódense utilizar para rexenerar eses bancos marisqueiros, non? Porque son materiais, podemos dicir, inocuos, e hai outros que son, fundamentalmente, as lamas, non? Por exemplo, do Club Naval ou das Corvaceiras e de outras zonas, que se teñen que levar para a terra e tratar en plantas que hai de tratamento de lodos, de conserveiras ou depuradoras ou como estes, e que se ten que facer en terra. Estamos de acordo na mellora que se está tramitando agora desta instalación porque está obsoleta e bueno, podemos dicir que non funciona correctamente, pero opoñémonos a esa proposta de ampliación porque non estamos dispostos a que para Ceres sexa unha especie de funil por onde ten que pasar a merda de 4 concellos ou máis de 4 concellos, se contamos tamén parte de Ponte Caldelas que verte tamén cara ao Lérez. Na parte de mobilidade, o Bloque Nacionalista Galego quere prestar atención á seguridade viaria da PO 308, da PO 546 e da PO 531. Tamén seguirá exixindo a transferencia e reducción dos peaxes da AP9. Imos seguir dando debate sobre, desde logo, o saqueo da AP9, que saíron recentemente as cifras, 400.000 euros diarios de clocló, non? De caixa registradora da concesionaria que pagamos todos e todas as persoas usuarias e con peaxes que van continuamente en aumento. Imos dar o debate da transferencia, desde logo, tamén do rescate da concesión, do abaratamento das peaxes. Por último, o Bloque Nacionalista Galego centrarase nos servizos públicos e de emerxencias da comarca de Pontevedra. Luís Vara incidiu neste eido na comarcalización dos parques de bombeiros. Ese tema xa se empezou a falar e non se avanzou. E non se avanzou porque aumentar, por exemplo, o Parque de Bombeiros de Pontevedra ten uns custos. E hai que resolver que nos paga, porque non lle vai pagar Pontevedra o servizo a outros concellos. Entón, a Xunta, a Deputación e os concellos teñen que abordar esta cuestión e valorar cales son as distintas alternativas e unha vez que se decida cal é, pois ver como se financia. O deputado nacionalista tampouco pasou por alto o futuro da pasteira de Lourizán. Luís Vara remarcou a importancia de ter voz no Goberno central para sacar a Ence da ría de Pontevedra.